O día 15 de xuño, Ourense acolleu un emotivo acto de homenaxe ao doutor Carlos Guitián, unha figura senlleira na defensa da lingua e cultura galegas. Na fachada do edificio da Avenida da Habana 59 colocouse unha placa conmemorativa en homenaxe ao médico insobornable da causa galeguista, que a súa familia agradeceu emocionada. Cando estes días lía sobre a figura do doutor Carlos Guitián, decateime de que había que ter moita cultura, moito compromiso e moito carácter para manter a súa posición firme en defensa do galego. El foi dos primeiros en facer as historias clínicas en galego e tamén as receitas en galego, chegando incluso a perder algún paciente ou algún compañeiro que o tiña menos por empregado. Foi, sen dúbida, dos que iniciaron a galeguización da sanidade nesta terra. El era un home tremendamente respetado pola súa capacidade científica e técnica, mas non só por eso. Tamén era un home que exercía o liderado social e político e era un humanista. Tamén foi un dos creadores da Asociación Cultural Auriense. E como urólogo reputado nesta cidade, formouse en Cataluña, onde observou o respeto dos cataláns e das catalás pola súa cultura e pola súa lingua. Non me quero estender demasiado na súa faceta como urólogo, porque só vai facer o noso compañeiro Celso no Instituto Otero Pedrallo. Simplemente rematar dicindo que o doutor Carlos Guitián morreu con 96 anos, tranquilo, contento e agradecido, como me contaba onte a súa filla Maruxa, que hoxe nos acompaña na descoberta desta placa da Isaga. Máis tarde, no Paraninfo do Instituto Otero Pedrallo, celebrouse a 10ª Asamblea da Irmandade da Sanidade Galega, que contou coa presenza do presidente do Parlamento de Galicia, don Miguel Santalices Vieira, da coordinadora da Irmandade da Sanidade Galega, a doutora dona Flora Miranda Pena, o doutor don Roberto Fernández Álvarez, a doutora dona Olalla Quintairos e a irmandiña dona Pilar Villanueva, que moderou o acto abrindo a sesión da Asamblea. Vimos de honrar e perpetuar a memoria cunha placa que permanecerá colocada na fachada do edificio da Avenida da Habana, onde tantos anos viviu o doutor Carlos Guitián. A Irmandade da Sanidade Galega ven practicando esta praxe pedagóxica por considerar que manter en censo exemplo vivo daqueles que practica a profesión sanitaria con intelixencia e galeguismo son merecentes de permaneceren simbólicamente presentes nas nosas vidas. Dixera o mellor especialista en medicina psicosomática e autor do primeiro ensaio científico publicado en galego no 1957, Mito e realidade na Terra Nai, o doutor Xoán Rof Carballo, que un cancro é igual en calquer continente, pero os que o padecen teñen unha cultura de seu que é necesario coñecer polos sanadores para a mellor comprensión das súas sintomatoloxías. A doutora Flora Miranda Pena deu a benvida a todos os asistentes ao acto e os novos irmandiños e irmandiñas que entraron a formar parte da Isaga. É para min un prazer e unha honra participar neste acto anual da Irmandade Sanitaria Galega. Hoxe non só homenaxeamos ao doutor Carlos Guitián, referente de humanismo científico e compromiso coa lingua e co país, ao que vimos de colocarlle unha placa na Avenida da Habana, senón que acollemos a unha nova fornada de irmandiños e irmandiñas, moitas delas procedentes destas terras ourensás. Non quixera deixar pasar a ocasión de dar publicamente os parabéns a unha das nosas compañeiras irmandiñas, María Jesús Lago, membro da Isaga e xefa de Traballo Social da EOSI de Vigo, polo seu recente galardón Lois Peñanovo 2024. E xa que falamos de premios na xente valiosa da Isaga, tampouco quero esquecer a inmoral doutora Cons, do noso compañeiro Roberto Fernández, que levou o premio Blanco Amor o ano anterior. Dous dos meus compañeiros, Roberto Fernández e Celso Sánchez, falarán da medicina no rural ourensán en tempos do doutor Guitián e sobre as aportacións ao campo da uroloxía deste doutor. E estou especialmente contenta hoxe porque este aquí nesta mesa Olalla Quintairos, que ademais de voceira da nova fornada é a miña compañeira do Grupo de Comunicación e Saúde da Asociación Galega de Medicina Familiar e Comunitaria. As dúas sabemos que non hai valor no ámbito sanitario cando non se traballa cunha comunicación armónica e empática co paciente, coas familias e coa contorna na que viven.
E isto pasa necesariamente por falarmos nunha lingua común, por coñecer o seu léxico, as expresións endémicas, os xiros, a retranca, a metalinguaxe, a cultura, os recursos propios da antropoloxía do país, o coñecemento popular, os costumes e o arsenal terapéutico diverso da nosa cultura, desde o uso da botánica ata outras profesionais diversas. Teño que confesarvos unha debilidade. Sabedes que o uso da nosa lingua non é demasiado coidado como debera nas consultas dos Sergas. Tamén sodes coñecedoras que a atención primaria, onde traballamos moitas de nós, non pasa por un bo momento e é excesivamente común ter consultas saturadas. Non é fácil traballar cos malestares das persoas neste contexto. Alén diso, de cando en vez, teño que recoñecer que un dos meus alivios cotiás é o de recrearme coas palabras que as miñas pacientes maiores me van deixando. Vaya modiño que a saia é de liño. Lémbrame con frecuencia a miña paciente Manuela, de 90 anos, cada vez que a exploro. E así, outras moitas. Eu colecciono estas palabras, apúntoas, envolvoas nun pano de seda ficticio e procuro empregalas en vindeiras consultas. O gallá, este cuidado se fomentase tamén desde instancias oficiais. Este ano que teño 2 mires galegofalantes, un chantadino e unha moza de Fornelos de Montes que hoxe non puideron vir, pero están aquí, temos un proxecto, o de gravar en vídeo o relato das nosas pacientes con memoria. Comezamos cunha muller, con Elia. Ela contanos como era a medicina cando os médicos andaban da cabalo nas terras de Reimóndez Portela, que foi outro dos nosos homenaxeados. Como morrían os nenos e as nenas cando non se vacinaban, por exemplo, contra a meninxite. Como se manexaban os ataques epilépticos nas airas antes da chegada das ambulancias do 061. Como usaban o cecimbre para a dor de barriga ou como curaban as feridas con auga fervida con romeu. Como lle pagaban ao médico como chaquetas de trigo. Temos un traballo por facer recuperando o relato de tantas e tantas Elias. E o mellor homenaxe que lles podemos facer é usar a lingua que nos deixaron. Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade da Sanidade Galega, de acordo co ordenamento xurídico vixente co pleno respeto aos dereitos dos cidadáns e das cidadás. Os novos irmandiños e irmandiñas manifestaron publicamente o compromiso de desenvolver o seu labor en galego nunha demostración de continuidade coa causa que defendeu o Dr. Guitián, reforzando o compromiso de todos na defensa da identidade galega e a promoción do uso do galego no ámbito da sanidade. En nome das novas irmandiñas e irmandiños, falou a doutora Olalla Quintairos, facendo un discurso no que recolleu perfectamente os fundamentos da Irmandade da Sanidade Galega. Para min é unha honra estar aquí neste acto, non só polo nomeamento como nova irmandiña xunto cos miñas compañeiras e compañeiros, senón tamén por poder sentar nesta mesa na compañía destas persoas pois que tanta estima me merecen, levando a cabo esta homenaxe ao galego. Falamos pouco galego, socializamos pouco en galego, estamos a perder moitos falantes que se ven atraídos polo castelán. Segue a venderse a etiqueta do castelán como lingua fina, de maior consideración, e o que é peor, lingua de prestixio social. Algúns detractores do galego están de noraboa, din que só falan galego 1 de cada 4 nenos en Galicia. A galegofobia está moi asentada en moitos estamentos do noso país. O meu xuízo
esta tendencia debemos cambiala os falantes. Debemos defender a nosa lingua como un tesouro que perdure no tempo, un tesouro herdado coa obriga de transmitir os nosos. Alonso Montero di que o galego só poden salvar os falantes máis cultos, instruídos, acomodados. Non o sei, iso é unha opinión de don Xesús. Eu falo galego, eu quero falar a lingua propia da terra na que nacín, na que crecín e me criei. Falar a lingua da terra na que aspiro a vivir e realizar un proxecto vital coas persoas que quero. Falo a lingua que aprendín dos meus pais, dos meus avós e que na familia se transmite de xeración en xeración. Eu falo a mesma lingua dos mixtos, por descendencia materna, o país que foi onde o galego e o portugués convivían e se entendían. Eu falo a lingua doce, agarimosa, melódica, armónica que falaron Rosalía, Curros, Otero Pedrallo, Manuel María, Celso Emilio, Luisa Villalta e todos eses referentes. Eu falo a lingua nai dos meus pacientes. Eu quero que os meus doentes me entendan, quero sentirme en sintonía con eles. Preciso que se expresen coas súas verbas, preciso que a linguaxe sexa libre, para coñecer o seu padecer. É preciso que eles entendan o remedio que eu lles propoño. O emprego do galego no ámbito sanitario resulta anecdótico. A lingua dos gañadores, a lingua da clase prestixiosa, invade o eido sanitario, asolagando e privando en moitas ocasións a expresión xenuína de moitos dos nosos pacientes. O paciente que pensa en galego, padece en galego, por que non pode falar coa súa médica en galego? Situacións que vivimos no noso día a día, como cando Antonio entra na consulta e tras a pregunta «Que ocorre? Cónteme, Antonio». Este, con cara de inquietude e case tatexando, pregunta «Usted entiende el gallego?» Ou cando María se esforza en contar os seus síntomas nun moi practicado castelán reforzado pola compañía da súa filla, e sen decatarse se lle escapa un galego escondido e cobarde entre elas na intimidade de camiño a Padiola de exploración. Que dicir cando tras os intentos de seguir falando en galego con Fernando, segue contestando con dificultade en castelán porque non se decata de que a médica lle está a falar en galego. Como vai falar a médica en galego? Pero sí, ás veces pasa. Ás veces a médica fala galego cos maiores, fala galego no rural, fala galego coa xente de baixo nivel cultural, porque ten a suficiente formación, cultura e coñecemento para adaptarse ás necesidades dos seus pacientes. Ao fin e ao cabo, é unha boa profesional. Pero que ocorre cando o paciente é do ámbito urbano, xoven, de alto nivel cultural, incluso ata pertence ao noso ámbito sanitario? Estamos a empregar o galego como unha lingua de etiquetaxe de clase social? Mais debemos entender, dirán algúns, que o galego normativo para falalo con alguén de alto nivel cultural, para escribilo nas historias clínicas, resulta complexo porque non o empregamos de xeito correcto e inmaculado. Pois para isto, como di o meu amigo Roberto, aquí presente, o peor galego de todos é o que non se fala nin se escribe. O doutor Roberto Fernández Álvarez fixo un relatorio sobre a medicina no rural ourensá en tempos do doutor Guitián, contrapoñendo coa realidade actual. A min tócame falar de dous modelos de asistencia distintos, un de cando empezou a traballar o doutor Guitián e outro do actual, e vou non facer pois un pouco a miña maneira, non? Facendo como dous casos clínicos, que logo, se queredes, discutimos no xantar, un que ten lugar naqueles anos e outro pois no momento actual. Tituleino de Guitián a Da Vinci, dous modelos asistenciais. Entón, vamos co caso 1. No ano 1967, Modesto é un home de Castro de Escuadro, Maceda. Cumpriu 70 anos en maio de 1967, polo tanto, en maio de 1967 é un vello. Ouriña mal, tarda en empezar e non baleira de todo, levántase moitas veces pola noite, tamén presenta certa disfunción eréctil. Debería ir ao médico. A muller, Castora, insiste, pero el teima que non. Para ir ao médico hai que estar enfermos. Non é o seu caso. Indagou e sabe que todos os veciños da súa quinta mexan mal. Ademais, o Modesto non é rico, tampouco é pobre,
ten uns seidos, unha casiña, 2.000 pesetas. Non é deses pobres de solemnidade que o goberno chama económicamente débiles, pero o rico non é, máis ben é pobre. Tampouco é un pobre da beneficencia, dos que teñen médico pago e dos que teñen enterro pago. Pero se vai ao médico ten que pagar 300 pesetas. E con ese diñeiro pode mercar un pantalón novo ou 400 paquetes de tabaco, 40 paquetes de tabaco. Unha mañá tenta ouriñar e non dá. Pechouse o caño. Toma unhas tisanas e non mellora. Canto máis bebe, peor. Pasa a noite experto e camiñando pola casa. No alborecer, a castora vai chamar o médico. A tardiña chega o doutor Álvarez no seu Seat 600 descapotable. Deixa o coche en pías porque a Castro non pasa, hai bulleiro. Ora o caso 2, no ano 2024. Fernando é un home de Allariz, ten 64 anos. Está prexubilado de Fenosa, agora Naturgy. Non se atopa mal de nada, pero escoitou esta mañá nas clases de Tai Chi para maiores que é moi importante facerse un PSA. Pola tarde tenta pedir cita para a médica de cabeceira, pero hai pequenos atrancos que a Fernando lle parecen demasiados para un simple PSA. Atrancos como que lle conteste unha máquina cando chama ao centro de saúde, que lle den cita para dentro de 12 días ou que cando chega non estea a súa médica, que vai de viaxe, senón un doutor moi apurado que lle di que se deixe de PSAs, que non hai nada que pedir e que non necesita analítica de ningunha clase. 12 días máis tarde volve ao centro de saúde. Aténdeo a residente. Ela tamén está apurada, leva 20 minutos de atraso e escoítanse protestas do outro lado da porta. Así e todo falle un tacto rectal. Non lle sentou ben. Non viña Fernando preparado para iso. Pero ela tamén tivo que baixar os pantalóns que pediulle o PSA. Hai que pincharse, esperar o resultado da analítica, volver pedir cita, agardar outros 12 días para a consulta. Pero xa non está preocupado porque xa fixo o que tiña que facer. Se hai cousa mala xa non é culpa del. O PSA está alto. Non importa, sabe que o sistema ten unha especie de protocolo para cando estas cousas ocorren. Algo así como cando cae un rayo cerca dun transformador e se vai a luz. Faixe o que haxe que facer, pero a luz volve. Así traballaban en Fenosa. A doutora dalle unha cita para o urólogo. Ande chamalo por teléfono. Pasa un mes e ninguén o chama. Pide outra vez a cita para a doutora. Danlle cita por teléfono. Non lle gusta falar por teléfono do PSA, pero acepta. O doutor Celso Sánchez falou sobre a figura de Carlos Guitián e o que representou tanto na medicina como en ámbitos culturais, ambientais e políticos. Lóxicamente, Carlos Guitián tuvo bons mestres e aproveitounos. Regresa a Ourense no ano 59, monta a súa clínica, entra ao pouco tempo inmediatamente no Hospital das Lagoas, o Hospital das Lagoas que moito recordamos, que despois se trasladou no ano 79 ao Hospital Santa María Nai, que despois acabou integrándose no Sergas, daquela non estaba integrado ni Sergas, aí foi xefe de servicio e ao pouco tempo, estamos falando a principios do ano 60, no ano 1962, leo o libro, dice non couso que o leu nun tal, eu penso que o estudiou, non o leu, estudiou, que se chamaba o libro de Cirurxía Urolóxica Endoscópica, Fundamentos, Indicacións e Técnica, que acababa de escribir o doctor Cifuentes, médico en Madrid, profesor de Uroloxía da Universidade Autónoma de Madrid, xefe de servicio de Uroloxía primeiro do Hospital da Princesa, despois de Clínica Concepción, sendo un pioneiro na cirurxía urolóxica endoscópica, foi que un urólogo reconocido a nivel mundial. Este libro de Cifuentes impactoulle moitísimo a Carlos Guitián e deuse conta de que o futuro da uroloxía e de outras especialidades cirúrxicas estaba na técnica, nunha técnica endoscópica que acabaría impoñéndose esa técnica, como así foi. Vais a Madrid, como explicou ben no vídeo, e consigue que o doctor Cifuentes o teña ali para que aprenda esa técnica cirúrxica da cirurxía transuretal. Regresa a Ourense e faixe
cun receptoscopio similar ao que tiña o Dr. Cifuentes para facer as retraccións transuretales tanto de próstata como de tumores vesicais e todo eso. E, bueno, fixo, lóxicamente, innumerables reseccións de próstata e tumoracións vesicais ao longo da súa vida. Il falaba de que perto de 1000 ou polo menos 1000, tendo unha grave habilidade digna de destacar, como sinala Carlos Menéndez, que me comentou que era un hábil ciruxano nesa técnica e nas outras. Pechou o acto o presidente do Parlamento de Galicia, don Miguel Santalices Vieira, cun discurso no que destacou a importancia do uso do galego no Parlamento de Galicia, así como a defensa do humanismo no ámbito da medicina, recordando figuras que denominou a fonte limpa ourensa. Primeiro, porque eu veño dunha familia galeguista cristiá. Segundo, porque son arraiano, que sabedes que perfectamente descrito nun libro de Ferrín. E terceiro, porque veño en representación do Parlamento galego. E eu quero pôr en valor o Parlamento galego. Alguén me vai a dicir, pero ese é o normal. No Parlamento galego todo o mundo fala galego. Todos os diputados e todos os traballadores. E dirán, eso é o lóxico. Pero non pasa así no resto de España. Somos o único Parlamento onde, existindo a posibilidade da cooficialidade, que eso é por lei, así está recoñecido, todos os deputados e deputadas falan galego. Non vou entrar máis en profundidades, pero hai outros parlamentos que a lingua convírtese nun asunto excepcional, pero non sucede así a hora de falalo. Entonces eu quero por isto en valor, porque é por en valor os deputados e deputadas que neste momento temos no Parlamento de Galicia. Tamén quero por en valor a Isaga, porque potenciar o galego é por potenciar, que hoxe aquí esta palabra foi moi mencionada, o humanismo. E, sobre todo, por recoñecer a persoas que tuveron un humanismo extraordinario e que tuveron un papel moi importante na asistencia sanitaria galega. E gracias, polo tanto, por defender o galego e defender ese humanismo. Eu defendo a fonte limpa de Santiago de Compostela, e é certo. Incluso, nun momento determinado, na miña familia, tuvemos que recurrir, a esa atención para unha intervención quirúrxica de miña nai. Pero tamén hai unha fonte limpia ourensán e hai que pola en valor. E eu creo que hoxe deberíamos la defender aquí. Falo do Dr. Peñarrei, xinecólogo de moitísimo prestixio. Falo do Dr. Gallego, un pediatra que era coñecido como o médico dos pobres e que a súa consulta ali por onde o Jardín do Posío chegaba hasta as dependencias do que é hoxe a antigua cárcel. Falo do Dr. Temes, un xefe de medicina interna que tuvo a generosidade de saber formar a un equipo de internistas e, de alguna maneira, apoialos para que triunfaran. Falo do Dr. Conde Corval, unha referencia na traumatoloxía. Falo do Dr. Pepe Fernández, un dixestólogo que depois foi xefe de medicina interna tamén no Hospital Santa María Nai. Falo do Dr. Cabaleiro Goás, un pioneiro na asistencia psiquiátrica que ademais implicouse dun xeito profundo. E falo, por suposto, do Dr. Guitián.